Máis protagonistas, a gusto estamos, vai chegando xa o sol ata o noso set de radio que temos hoxe en plena rúa, aquí no Concello de Padrón. Hoxe vamos falar con distintos protagonistas que están vinculados, que están vencellados a este concello que hoxe visitamos coa radio. Estamos moi a gusto, a verdade é que moita xente que nos visita, que nos dá os bons días, que nos di que nos escoita e que nos sigue, cousa que nos congratula tamén. Bueno, grabando na xornada de venres, pero estades escoitando nesta xornada de sábado, polo tanto, hoxe hai unha cita vinculada á Coral Polifónica Padronesa, hoxe a partir das 7 da tarde, se non lembro mal, aquí en Padrón, que ten que ver con ese festival de Panxoliñas, a edición número 36. Madre mía, pasa o tempo. E para falar de todo isto, pois convidamos a este set de Radio Líder en Padrón, a Manuel Bascoi Blanco, que é o presidente desta coral. Manuel, benvido. Buenos días. Graciñas por vir ata radio. Como dicen, o que faga falta. Manuel, como todo preparado xa para a historia desta tarde? Están todas corales preparadas, o auditorio preparado, a xente esperando por él. Bueno, Festival de Panxoliñas, 36 edicións. 36 anos levamos. 36 anos, que non son uns cantos, Bueno, vamos aguantando, hasta onde se poida. É moi tradicional este festival, dá a Panxoliña como para innovar e como para sorprender o público. Sí. Pasa que a veces os componentes da coral pois suben e baixan, andamos un poquinho así según ven o tempo, pero bueno, vamos aguantando. Bueno, unha coral que nacía a finais dos 80. Sí, no 1987, en diciembre de 87. Bueno, en ese momento salimos ao público no convento do Carmen aquí en Padrón. Sí. Éramos 70, pero despois, por diversas circunstancias, pois quedamos na mitad. E hoxe somos sobre 25, 28. Pero seguimos aguantando. Pero sigue resistindo. Que é do que se trata. Sí. Estaba nos inicios? Sí, fundador. Sí, fundador desta coral. Como lembra aquela etapa? Foi unha necesidade? Foi un... Sí, foi unha necesidade do casino da Sociedade Cultural Padronesa, a cual estamos apoiados e temos os seus local de ensayo. Sí. Foi idea dun doutor que hubo en Padrón, doutor... Agora xa non me acordo. Sairá, ao longo da conversación vai sair o nome. E desde aquela pois seguimos cambiando varios directores, porque uns falleceron, outros marcharon, outros viñeron, e na actualidade temos un, se chama Santiago López Blanco, que leva xa 22 anos con nós. Vale. E aquí estamos, porque fala falla, non é do refrán. Bueno, cal é o vosso papel? Que rexistro ten a coral? O principal é pasarlo ben os correlistas. Ben, ese é o principal. Que me parece fundamental tamén, Despois que agrade máis ou menos o noso repertorio e o noso estilo de música, que generalmente para a xuventude non vai moi ben. Ten un pouco máis adulto, entón, sí, non? Sí, é de media para arriba. Bueno. De arriba. Bueno. En principio, pois non teño así nada máis que comentar. Cal é o organigrama da coral? Porque eu escoito coral diferentes tonos de voz. Sí, bueno, hai varias cordas. Explíqueme isto porque seguramente que moitos somos os despistados. Hai moitas cordas vocales, o tema musical é moi variado, canción gallega, canción de cópera, de todo un pouco, misas incluso, ¿sí? moi variado. E agora con 20 e pico persoas que a conforman. Sí. Somos 25, 27 máis ou menos, un pouco máis, un pouco menos, porque non hai, a veces un non pode, outro está enfermo, en fin, o que é a vida en sí, natural. Como foi este 2024 de cara, pois, eso, actuacións, estar aquí e alá? Pois, moi ben. Fomos varios sitios, temos Lalín, Sada, Cariño, Padrón, temos 10 actuacións en Padrón durante o ano, a través do Concello, que tamén nos axuda moito, hai que decirlo todo, moito. Vamos aguantando así, vamos a Asturias, a parte de León, Madrid, Portugal. Vamos, que viaxan, vamos. Cando temos ocasión e medios económicos, ese é un problema dos que temos tamén. Claro, isto teñen que botar unha man...
o Ayuntamiento, as casas comerciales, algo que pedimos tamén nós por aí, así, compromisos que temos personales, intentan axudarnos todos e salir un pouquiño, pois, adiante. Ben. Existen moitas corais en Galicia. Sí, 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 aí están en boa forma, sí. Sí, sí, sí. A Diputación, sobre todo, que a maioría de nós estamos sujetos á Diputación, hai moitas corales, sí. Bueno, 36 Festival de Panxoliñas. A ver, lémbreme a cita que temos hoxe pola tarde. Pues, como vai transcurrir todo? Pois temos a coral de Lalín, a sí, coral de Cariño e nós. Tres corales. O sea, Cariño, Lalín e Padrón. A 7 da tarde no Auditorio Municipal. Vale. Esperamos a afluencia da xente como todos as actividades que temos. É unha cita clásica que chama moito a atención. Así. Entrada libre? Sí, totalmente libre. Que aforo ten, sabe? Son 100 e pico. Por aí, ¿no? Sí. Bueno, unha cita, como ven o 2025? Pois esperemos, señor Bascoi, como... Esperemos que non sea polo menos mellor, se non é peor, sempre que mellor, ¿no? Intentando que sea mellor. Bueno, e a xente que conforma a coral, é xente ten un público, gusta un público adulto e demais. Tamén é xente veterana, tamén é xente mediadamente para arriba. Sí. Un pouquiño maiores xa. Tantos componentes na coral, que somos todos, non digo da terceira edad, pero bueno, cerca dela. Bueno. Hai de todo, non? Pero bueno, a maioría somos un pouquiño maiores, de entretempo avanzado, como se dicir. Como escollen o repertorio? Non tanto de Panxoliñas, que tamén, pero... Eso témolo nas mans do director. Do director, o director escolle, verdad? Escolle, sobre todo, tira sempre ao gallego. Cancións gallegas para darlle auge, para darlle renovacerto o folclore de Galicia. Eso está ben, non? Despois tamén hai música normal, pero bueno, máis indicación para o gallego. Bueno, e vostede onde lle ven isto do canto e de onde lle den isto de... Pois eu empecé un pouco cando se fundou a coral, sí, a miña señora... Pero xa viña de antes, no, metido? Non? Cando se fundou a coral, a miña señora, entre moitos amigos que éramos, vamos para a coral, fomos para a coral, e a partir de aí, pues, vamos aguantando, sí, un día mellor, outro día peor, pero aguantamos, que é o que se trata. Bueno, o Nadal, que penso que é un... Non sei, que lle parece, Padrón, como está decorado o Nadal? Eu creo que últimamente aprobado ou que? Progresou neste sentido. Progresa adecuadamente? Sí, progresa adecuadamente, sí. Como se dicía antes. Sí. Bueno, como vive vostede, Manuel Bascoi, o presidente da Coral Polifónica Padronesa, estas datas? É vostede navideño, non? Pois son navideño, son un pouquiño de todo. Estou metido en moitos líos, sempre digo a moita xente, cando non haxa un traballo que non haxa que pagar, ali está Bascoi. Pero eso está ben, eso está ben. Está metido en moitos tinglaos, sí? Sí, mira, o casino, a Cofradía de Santo Entierro, a Coral, Cáritas, a Comunidade de Propietarios, bueno, casi todos os sitios que hai por aí, andando. E bota. E pasa o tempo entretido. Sí, e a parte a miña vida privada, non? Que teño tamén bastante que facer. Bueno, vostede a que se dedicou? Si, temos Manuel Bascoi, profesión? Tuve dúas. Sí, dúas. Unha ferroviario, onde estuve 6 anos, e outra banca, bolsa e ahorro, 44. Madre mía. E agora levo 23 casi, jubilado. Por eso me dedico un pouco a pasar o tempo. A todo isto que nomeou. Como lembra vostede? O Nadal cambiou moito de como lembra de cando vostede era cativo agora, sí? Eu criei-me nunha aldea aquí ao lado, en Valga. Sí. Había os clásicos coros de Navidad que iban polas portas a cantar os villancicos e máis daban algo sempre había, non? E despois xa de maior marchei para Vigo, despois de Vigo fui na Mili como todo Cristo naquele momento, e dai pois ingresei en Renfe hasta este momento. E de Nadal, como pasa? Está en familia, entendo? Sí, en familia. Menú? Hai tradición familiar ou non tedes unha tradición de bacallau? A maioría, a muller e máis eu, si temos a tradición do bacalao pero a xuventude agora xa nos cambia un pouco o sistema. Cambia un pouco o chip, non? Entonces, como somos maiores, temos que deixarnos levar por as persoas novas. Pero son de uvas e todo isto? Bueno, tamén hai algo, sí. Uvas, turrón, champán, bueno, un pouquiño de todo. E depois, outra das preguntas que tamén yo fixen antes os diferentes convidados que foron pasando por aquí,
pois a figura dos Reis Magos, que agora pois que se Palpador, que si Papá Noel, pero algún regalo que lembre a día de hoxe con cariño Antigo. sí, pero que dos Reis Magos, Papá Noel, non sei se por aquel entón andaba, pero tiña ilusión en que os reyes me trouxeran algo, pero non pedía, non es que o que queresía. En unha das ocasións dixían, vouche a comprar un sí señor e un non señor. Quere decir que había que respetar as persoas maiores. Hoxe esa costumbre vai un poquinho olvidada, pero en ese momento era así. O sea, que non tanto algo material como de educación, ¿no? Para aquel entón. Un pouco. Bueno, Manuel Bascoi, que ya agradezo que se achegara hoxe por aquí. Apositamos aquí a radio en Padrón. Un concello moi ben sellado a cultura, moi ben sellado a moitas cousas. Camilo, Rosalía, de todo. Aquí temos un poquinho de todo. En cultura, en industria, un pouquinho de todo. Sí, vívese ben. Vostede vive en Padrón a día de hoxe? Sí, vivo aí antes. Bueno, hai que mellorar algo en Padrón. Pode aproveitar, que temos os micrófonos aquí diante. Sempre se pode mellorar, todo se pode mellorar. Pero bueno, creo que se vai facendo algo máis do que había. Sí? Sí. Botan falta algo para vostedes que teñen xa unha veteranía, puntos de reunión, actividades, ou pensa que están cumpridas? Sempre se pode mellorar un pouquinho, sempre, eu son dos que sempre ando pedindo un pouco máis. E de momento... Non é conformista, que eso está moi ben. De momento teño as portas abertas a donde vaya. Cando teño algún compromiso, algunha necesidade, pois chamo unha porta, ou dúas, ou tres, e sempre me suelen apoiar. A mí me dixeron, ides estar facendo un programa en Padrón? Ten que estar Manuel Bascoi. É institución xa un pouco... O que dicíamos antes. Sí. Non se cobre nada, ali está Manuel Bascoi. Por eso, pois que saiban que foron moitas as voces que me dixeron que o gallá puidéramos ter, como temos, a vostede aquí neste programa especial, porque sinte Padrón e porque forma parte do día a día en moitos frentes. Hoxe está aquí falando da polifónica, da coral e tal e cual, pero está en moitos frentes e moitos solidarios. Nombraba Cáritas, nombraba todo isto, e que moitas veces a solidaridade brilla máis en decembro, en as natas do Nadal, e menos en outras... Son fechas máis familiares, de que Cáritas é todo ano. Todo ano. Mellor ou peor, pero... Ten sede Cáritas aquí en Padrón? Sí. Nós neste momento estamos atendendo sobre 87 familias. De Padrón ou da contorna? O Concello de Padrón. Do Concello de Padrón. Manuel Bascoi, o presidente, vai vos convidar a que hoxe, sábado, ás 7 da tarde, viñades. Veña, vai. Que procuren acompañarnos todos o máis posibles. Damos ya gracias anticipadas, moi felices festas de Navidad e un próspero 2025, si chegamos a si Dios quere. Seguramente que sí. Pois que teña un bo ano, que vaya ben esa actuación e a seguir así, tan activo. Vale, pois moitas gracias, e digo, repito unha vez máis, felicidades a todos, e que o ano 25, se non é mellor, que sea igual. Polo menos. Se é posible, que se mellore un poquinho. Graciñas, Manuel Bascoi, graciñas. Un abrazo.